A aprobación definitiva deste proxecto saiu publicada no BOE en outubro de 2015. 4 anos máis tarde, a remodelación do nó de bombeiros segue sen ser unha realidade. A cabeza de lista do BNG para as eleccións xerais compareceu esta mañá en rolda de prensa para denunciar esta parálise. Os concellos de Pontevedra e Poio fixeron os deberes, fixeron obras incluso neses entornos para mellorar a permeabilidade deste nudo, pero o que hai por parte do Estado, por parte do Ministerio de Fomento, e dá igual quen estivese gobernando, o Partido Popular ou o PSOE ou o Partido Popular, porque dende 2015 estiveron os dous no goberno xa, e aquí o que hai é unha parálise absoluta. Ante esta parálise, Carme da Silva cree que hai un risco de que aconteza o mesmo que coa A57, que caduque a tramitación ambiental. Hai serias dúbidas de que non este en risco a caducidade da tramitación ambiental si é que non o está xa, e non implicaría que se tuvese que reiniciar. Pensade que é de outubro de 2014 e estamos en outubro de 2019. Pasaron 5 anos desde que se aprobou o informe ambiental. Entón, nós temos dúbidas de que non este ou caducada ou en risco de que caduque se non se inician as obras inmediatamente. Desde logo, o Bloque Nacionalista no Galego no Congreso dos Deputados vai pedir que se liciten inmediatamente as obras do nudo. Tanto o alcalde de Pontevedra como o de Poio apoiaron as palabras de Carme da Silva. Miguel Anxo Fernández Lores e Luciano Sobral fixeron fincapé na importancia desta remodelación para a mellora da mobilidade peonil. Que é unha necesidade, obvio, porque o proxecto tuveron que darlle para diante e se fixo e os concellos alegamos constructivamente no sentido de mellorar o proxecto, non houve ninguna pega por parte dos concellos e de feito o proxecto está aprobado, que non ten xustificación, que un proxecto leve 4 anos aprobado, sin consignación, pero con orzamento e con todos os informes favorables. Eso quere decir que non hai vontade política para sacarlo adiante, non? Melloraría moitísimo as conexións tanto das persoas que camiñan entre Pontevedra e Poio, porque, xa digo, a Barca é unha zona prácticamente urbana, moi consolidada, con moita edificación, onde reside moita xente e isto favorecería esa conexión, non? Na parte económica, a cabeza de lista do BNG recordou que esta obra está valorada en 6,2 millóns de euros, unha cifra que, segundo Carme da Silva, se podería incluir como modificación orzamentaria.